En 2007, o goberno socialista dicía que a Aldea Madeira iba a ser un gran complexo turístico. Despois de levar 16 anos liando palangre con moita leria e ningún feito, desde o Partido Popular preguntamos no pleno e dixeron que estaban traballando. Dixeron na prensa que iban sacar un pliego. Como xa nos parecía unha tomadura de pelo aos veciños de Camariñas, varios meses despois volvemos a preguntar. E no último pleno, con toda a cara do mundo, a alcaldesa Sandra Insua dinos que a Aldea Madeira xa cumpliu o seu objetivo. E pregunto meu, o objetivo era facer 4 cursos e deixar que a comeran as silvas, porque desde fai anos a Aldea Madeira encóntrase nun estado ruinoso. Aquí o temos, podemos ver cos nosos ollos como gestiona o PSOE de Camariñas. Este é o proxecto turístico, estes son as grandes ideas do noso goberno local.